Boa tarde, benvidos a todos e a todas. Gracias por asistir a esta cuarta edición do Festival de Música Clásica de Vilagarcía Clas Clas. Despois dun ano moi difícil, como todos sabedes, estamos por fin aquí. Foi complexo, complicado, pero conseguiuse facer unha nova edición, outra edición máis, do Clas Clas, a cuarta concretamente, e esperemos que se manteña xa no tempo e se consolide como un evento donde o Concello de Vilagarcía vai apostar sempre pola música clásica. Quero agradecer a vosa asistencia, como dixen antes, pero tamén quero dar as gracias á Dirección Artística, o Trío Guarneri de Praga, a todos os músicos que van a participar no festival, por suposto, a vosos asistentes, o público, e especialmente tamén os traballadores e traballadoras do Concello de Vilagarcía que fixeron posible este acto. E moi especialmente a Rosina e Vladimira, directoras do festival, directora do conservatorio tamén do Concello de Vilagarcía. Tamén, como non, a Diputación de Pontevedra, que nos axuda económicamente para que este festival salga adiante, a don Ramiro Carregal Rei, que desde o principio sempre puxo a súa disposición de forma, e hoxe que está presente con nós, pido, si pode ser, un aplauso para esta persoa que tanto fai pola súa cidade, fillo predilecto da nosa cidade e que tamén se porta con todos nós. Pouco máis que decir, espero que todos estes días donde Vilagarcía vai a ser a capital da música, vai deixar de ser capital do libro para ser capital da música. Recientemente estivemos aquí unha feria do libro que realmente é un éxito, está sendo un éxito, e hoxe vai a ser a capital da música clásica, que logo enlazaremos con outros festivais que vamos a ter tamén en Vilagarcía. Vamos a ter un verán distinto, con precaucións, como ten que ser, pero vamos a ter un bon verán. E sen máis, porque o que estades desexando é que soe a música, pois que soe a música. Moitas gracias e benvidos. Ben, solamente quixera dar as grazas a todos tamén por estar aquí esta tarde a acompañarnos, explicaros que vai haber un pequeno intermedio de uns 10 minutos, e que na parte traseira, aquí da Praza da Peixería, temos un pequeno stand onde se o desexades, o que o desexe pode adquirir os CDs do Trío Guarneri de Praga. Entón, sen máis, imos comenzar xa este concerto. Esperamos que estedes todos ben nestas circunstancias e únicamente para rematar agradecer a toda a xente que ten colaborado na organización deste festival e que tan intensamente ha traballado estas últimas semanas. Todos os compañeiros do Concello, moitísimas grazas de corazón. Espero que disfrutedes moito. Moitas grazas.
One Trio Prague is happy and proud to get the patronage in your beautiful festival Plus. Hello, I'm Adam Skomal, I'm a pianist. Hi, this is Manuel Ashok. Hi everyone, we are the Ardemos Quartet from Amsterdam. Hola, son Uxía e quería compartir con vos que estarei no Festival Clas Clas. Muy buenas, soy Judith Jauregui y desde aquí envío un saludo muy cariñoso al Festival Internacional de Música de Vilagarcía de Arousa, el Clas Clas.
Hola, por favor, vamos a continuar con la segunda parte. Nos sentamos, por favor. Gracias.
composición muy popular de Antonín Dvořák.
por buenas noches, un scherzo pequeño también de Antonín Dvořák. A continuación, va a ir... A continuación, imos facer entrega ao trío Guarneri de Praga dun pequeño presente en recordo da súa traxectoria ao longo destes 35 anos que levan tocando xuntos. Fai entrega dos presentes o señor Concelleiro de Educación, señor don Argimiro Serén, o señor don Ramiro Carregal e a Concelleira de Facenda, señora doña Luz Abalo. Federico